A Camelia modernízase e o fai cun escaparate fotocol na Rúa Michelena. Con esta iniciativa, a Deputación de Pontevedra busca animar a toda a cidadanía a participar nunha nova edición do concurso Exposición da Camelia. Que intentamos tamén é chamar a creatividade, a participación da xente, que a información sexa accesible a todo o mundo e que cando pasen por aquí poidan ter información puntual do que vai a ser a 55ª edición do concurso Exposición da Camelia, que será o 9 e 10 de marzo no recinto feiral. O Goberno provincial quere que todos os pontevedreses acheguen ata este local que simula un sardín dentro dun escaparate, se saquen fotografías e as suban ás súas redes sociais. Aquí o que se pretende é que a xente interactúe, que poida chegar, facerse fotos tamén co cancelo que temos aí, Visit Camelia 19, e todo ese material que se xere, que a propia xente xere, ese material fotográfico, pois será recompilado e os máis creativos, os máis orixinais, os que máis gusten, pois serán subidos ao álbum do perfil institucional da DEPO no Facebook. Tras sacarse un selfie co alcalde de Pontevedra, a deputada Eva Vilaverde aproveitou o encontro para presentar o programa definitivo desta nova edición. O concurso Exposición da Camelia contará con show cooking por parte de Iñaki Bretal e xornadas técnicas con Pedro Mansilla e Carmen Salinero. Faremos un achegamento un pouco máis novidoso que a toda agora pois non se plantexara e que pensamos que pode ser tamén moi interesante e de utilidade e ten que ver cos usos posibles, usos forestais da camelia. Sabedes que aquí as comunidades de montes, sobre todo, e o monte en sí, ten moitos usos, ten usos sociais, ten usos medioambientais e tamén usos productivos. Pois, bueno, queremos facer un achegamento da camelia a eses tres ámbitos que poden afectar os montes da provincia, dende pois o seu carácter, explicar un pouco dende o punto de vista botánico cales son as características da camelia como especie non pirófita, pois cales son eses usos sociais de lecer para os que se poden utilizar nas zonas máis próximas ás contornas habitadas ou incluso usos alternativos productivos como a produción de té, etc. etc. Estas xornadas tamén acollerán a presentación do libro Sardíns históricos da provincia de Pontevedra. Foron os sardíns históricos porque pensamos que moitas veces están olvidados, non? E non os temos na memoria, entón hai moita novedade, pero non hai que esquecer a historia que temos de moitos anos. No caso da camelia é moi consolidada desde finais do século XVIII casi, ¿no? Pero XIX seguro. Entón todo nació además aquí entre a Escola de Agricultura de la Caeira, está pois Lérez, por supuesto, el balneario de Lérez, está en Vicenti, por supuesto. Bueno, son os históricos, non? Pero hai que non esquecelos tamén. A Deputación pide a todos os cidadáns que se acerquen ata o recinto feiral o 9 e 10 de marzo para desfrutar desta exposición que cada ano supera todos os récords de participación. Pero ata entón, todos os que queiran comezar xa a descubrir o mundo da camelia poderán facelo na Rúa Michelena dende mañá ata o próximo xoves.